O IMSERSO incorporarase no grupo de traballo de termalismo sanitario, un equipo multidisciplinar liderado pola Deputación de Ourense. A institución provincial está en disposición de poñer en marcha de forma experimental o primeiro programa focalizado nunha patoloxía concreta. A proposta vaise presentar ao longo deste mes coas técnicas termais que incluiría a súa duración e o sistema de avaliación de resultados do mesmo. En función destes elementos, a Administración provincial aprobará un programa experimental piloto coa correspondente axuda pública e as datas da súa posta en marcha. O IMSERSO interesouse polos programas pioneiros da Deputación de Termalismo contra a soidade non desexada e contra o DCL, deterioración cognitiva leve, e tamén pola iniciativa de termalismo posta en marcha o pasado mes de marzo dirixida a persoas maiores que sufriron a dana no municipio valenciano de Massanassa. A entidade adscrita ao Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030 comprometeu tamén a súa presenza na Asamblea Anual das Vilas Termais, que este ano se celebrará en outubro na provincia de Salamanca, no concello de Vega de Tirados, e alí avaliar os pasos dados ata ese momento polo grupo de traballo da Deputación. As vilas termais comprometeronse a se mesmo a participar no Congreso Mundial de Cidades Amigables coas persoas maiores, xa que recentemente dábase a coñecer en Suíza que este evento vaise celebrar en España no ano 2026.